día moi especial, un día cargado de ilusión, o día cero, por dicilo de alguna maneira, sempre ilusionante, sempre bueno, pois o da chegada, o de coñecer o club, coñecer a xente, traballadores do club e prensa local, e a verdade é que con moitas gañas de que isto bote a rodar. Resumo a chegada ao Clube Deportivo Lugo cunha palabra, non? Ilusión. A miña chegada aquí é ilusionante, creo que chegamos cargados de moita ilusión, con moitas ganas de traballar, con moita humildade, gañas de facer grandes cousas co Clube Deportivo Lugo, e que a afición pois que se sinta leda e orgullosa do que o equipo, pois, de como o equipo os vai a representar. Para min é fundamental o como, non? Como o equipo xoga, como consigue a victoria, porque evidentemente isto vai de gañar, pero non nos gusta gañar de calquera maneira, non? Eu son dos que pensa de que o resultado ten que chegar a raíz de facer ben as cousas, e para nos facer ben as cousas é que para gañar hai que merecelo. Como? Bueno, pois sendo dominadores do balón, sendo dominadores do espacio, e que dende o minuto 0 ata o minuto 95 que pite o árbitro, pois ser un equipo protagonista e ser un equipo, sobre todo no Anxo Carro, que os rivais sepan que o van a pasar mal. Cando o club se pon en contacto comigo, transmitiume esa ilusión, esas gañas de ser eu un pouco pois a cabeza visible do proxecto. Percibo o sentir da xente, o sentir da afición, o único que lles podo dicir é que, bueno, con ilusión, con traballo, con humildade, vamos a conseguir devolver esas expectativas que están postas en min, no noso traballo, no traballo do corpo técnico, e que para min é un orgullo pertencer a este gran club e, sobre todo, pois ser a cabeza visible de todos os aficionados e formar parte do que ao final pois os domingos van a ver no terreo de xogo.